Benvides a un novo directo de Balea Vermella. Mergulladevos connosco no coñecemento científico. Comenzamos. Que tal, Javi? Hola, que tal, Iria? Como estás? Moi ben, que tal? Moi ben, con moitas ganas de comezar xa o primeiro directo de 2022. É verdade, sí. Sí, eu non tiña sensación de transición, pero a verdade é que sí. Que comezamos o ano ademais con temazo, que decías ti antes que era un melón e é un melón. Pois sí, hoxe a verdade temos aí un melón importante por abrir. Nada, moitísimas grazas xa a toda a xente que estades conectadas dende o comezo, dende o primeiro minuto de emisión. Nada, como dicíamos, primeiro directo de Balea Vermella en 2022. Achégase aí, por certo, está moi pretiño, falta pouco máis dun mes para o primeiro aniversario de Balea Vermella, que xa estivemos falando tanto Iria como a min, algo, a ver que facemos. así, argallando así algunha cousa, algún experimento especial para ese aniversario. Puntualidades xermánicas. Efectivamente, como di un malvada profe. Pois nada, non sei, Iria, que tal, como foi este proceso dende o último directo, que tal pasaches o Nadal, a volta outra vez, que sei ademais que tiveches que estar aí confinada? Sí, estive confinada a finais de 2021, xa así como traca final, pero a verdade é que dentro do que cabe estiven prácticamente sintomática, así que despois o comezo de ano foi incorporación laboral outra vez vacacións, porque como non tiven Nadal, pois aproveitei para ir ver a miña familia en Reis e facer un pouco de Nadal, porque que a min ademais gustaba moito o Nadal, porque eu creo que hai dous tipos de persoas, non? Os que os odian e a que nos encanta. E eu son do tipo de que me encanta. Entón, para min, ademais, perderme así, pois, Nadal, Xa. fin de ano, pois foi un pouco triste. Así que nada, recuperamos en Reis, e xa a tope, Eu a tope de Power. Ti Sí, que tal? sí, Como pasaste pois as festas? Pois a verdade é que tamén pasáronme super rápido, teño que dicir. Eu aínda estou agora, estamos a día 13 de xaneiro. Estou asimilando que acabou o Nadal. O sea, eu levo fatal isto de que o Nadal empece xa case en agosto, últimamente. Non das asimilado que dá chegado e cando chega pasou e agora xa estás un novo ano, case a metade de mes, xa nos meteu prácticamente, o sea, 13 días que nos meteu xaneiro así de golpe, polo menos a miña sensación. Pero bueno, ben, seguimos aquí aguantando. Pois foi Así que, importante. se che parece, para non facer esperar, porque hoxe temos unha convidada, falamos entón sobre o patrocinio que temos aquí, que, como podes ver, está aquí abaixo, que é Puntogal, e imos vos dar, pois, algunhas opinións nosas sobre por que debedes rexistrar o voso dominio, o voso proxecto con Puntogal. Pois ben, algunha delas, por exemplo, é que identifica o teu contido e o teu público, os buscadores atopan mellor os contidos nas webs, protexe a túa marca, diferenciando do resto, axuda a proxectos que se fan no país e na nosa lingua, como é o caso de Balea Vermella, e, o máis importante, que o dominio é noso, é galego. Así que, se aínda non o facedes, rexistrade o voso dominio con dominio.gal. E axudaredes a que saían adiante proxectos como este. Outra maneira que tedes de axudar a que saían adiante este tipo de proxectos é seguirnos, se ainda non o facedes. Os que teñades Amazon Prime sabedes que podedes darnos gratuitamente a vosa suscripción, a vos e vos gratis, e a nos, pois, Twitch danos unha pequena axuda que tamén está ben. Efectivamente. E nada, como decías antes, Javi, pois non vamos a facer agardar máis a nosa convidada, porque o directo de hoxe imos falar sobre un tema que está a xerar controversia, que é a implantación de parques eólicos e como afectan ao noso patrimonio cultural e natural. E para iso contamos coa investigadora Rebeca Blanco, que foi a coordinadora do informe do Consello da Cultura Galega titulado Enerxía eólica e paisaxes culturais en Galicia. Ola, Hola, Hola, Rebeca, que Rebeca. tal? Boa noite. boa noite. Ben, Bueno, Rebeca, pois, benvida a Balea benvida a Vermella, Balea. moitísimas grazas por estar hoxe connosco esta noite. Grazas a vos por convidarme e por tratar este tema. Sí, o tema que nos parecía un tema que había que tratar, sobre todo tratalo cunha persoa que fose experta no tema, que é o que intentamos facer en Balea Vermella, e ademais tratalo, como decíamos un pouco antes fora de cámara, sin
sin dicotomías, non? Sen branco ou negro, senón falando cales son os problemas da enerxía eólica e situando un pouco o debate, porque ás veces parece que isto se posiciona así nunha cuestión de enerxía eólica así non, e pensamos que posiblemente non sexa ese o tema, non? Nada, vou facer unha pequena presentación para que non coñeza a Rebeca, vale? Rebeca é licenciada en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela e, ademais, é doutora en Arqueoloxía pola Universidade do País Vasco. E hoxe vennos a falar do informe que emite o Consello da Cultura sobre o tema da enerxía eólica, pero antes creo que queríamos tratar outro tema, non, Javi? Que é un tema recurrente en Sí, Marea Vermella. sí, sí, sí. De feito, comentámolo con Rebeca, xa cando estábamos preparando un pouco o directo, que é que o mes pasado soubemos que, bueno, se queres podes explicalo ti mellor, Rebeca, lóxicamente, saía unha noticia sobre que tiveches que deixar unha bolsa postdoutoral que tiñas da Xunta, por un pouco o que comentabas nos medios era esa falta de estabilidade para a carreira investigadora aquí no país e que agora dende decembro estás traballando na Universidade do Miño en Portugal, non? Sí, efectivamente. Bueno, deixei a bolsa, eu neste momento estaba disfrutando da modalidade B do programa I2C da Xunta de Galicia. Sabedes que ten dúas modalidades. Eu remataba contrato en novembro de 2021, pero co tema da COVID ampliáronos 6 meses máis, é dicir, tiña contrato ata o mes de maio. Pero surdiu a oportunidade de presentarme a un contrato, un concurso público que lanzou a Universidade do Miño con fondos da Fundação para a Ciencia e a Tecnoloxía, para estar no Laboratorio de Patrimonio, Paisaxes, Patrimonio e Territorio da Universidade do Miño, que encaixa moi ben coas liñas que eu investigo. E tendo en conta que un dos problemas que ten este programa I2C é que non ten continuidade, é dicir, unha vez que rematamos o contrato, ou consigues outro tipo de bolsa, outro tipo de contrato, ou non hai continuidade, se non se estabiliza a praza. E de momento non hai idea de estabilizar esas plazas, non? Entón, bueno, eu vino como unha oportunidade porque é un contrato de investigadora senior para facer coordinar proxectos de arqueoloxía moi vencellados ao territorio e ás comunidades que empregan ese territorio, que é unha das liñas que a mí máis me interesa. Ademais, en Portugal, a miña investigación foi precisamente sobre a fortificación da fronteira entre Galicia e Portugal, co cal tamén me viña moi ben, e eu xa estivera na Universidade do Miño, precisamente na modalidade A, os 2 anos que tes que estar no estranxeiro, e tamén era unha oportunidade precisamente para reforzar o currículum a nivel de internacionalización. Entón, bueno, decidín presentarme e gañei o concurso e empecé a traballar no mes de decembro. Independentemente deso, eu estou moi a gusto na Universidade do Miño, no Laboratorio de Patrimonio. A problemática é que teñamos que migrar, non? É dicir, que despois dun programa, a verdade é que o I2C é a Xunta de Galicia, neste caso, ten un programa de excelencia postdoutoral que non o ten en moitas comunidades do resto do territorio, pero que o problema é, unha vez que rematas esa fase, non tes continuidade. Entón, ao final, estamos facendo un investimento ou estamos facendo un investimento para que vaya para fora, non? Estes días, me parece que foi o martes, día 11, líamos nas noticias que o colectivo Investigal puido reunirse co presidente da Xunta de Galicia, tamén co conselleiro de Industria e o de Cultura e Educación, o cal é unha moi boa noticia. Dende aquí, ademais, eu quero salientar o traballo que están facendo dende Investigal, que é fundamental.
precisamente para analizar que pasos dar ou como cambiar para a estabilización do persoal investigador en Galicia, algo que é fundamental. O sea, hai que traballar a nivel de base, cambiar certas estructuras, porque, aínda que ese é un programa de calidade e de excelencia, non vale de nada se o que estamos facendo é exportar investigación, con todo o que conleva, non? A xente que levamos moito tempo nisto, eu pasei por moitas etapas, pola Universidade de Santiago, polo CSIC, volta á Universidade de Santiago, é moi frustrante que ás veces teñas que deixar unha investigación a medias, precisamente por falta de fondos ou por falta de continuidade, non? Entón, a pregunta é que como estamos investindo eses cartos, non? E por último, e xa remato, se non podemos estar falando toda a noite sobre este tema, outro tema que me parece tamén importante salientar é que Galicia sempre tivo un brazo forte na loita da consolidación do persoal investigador. A finais dos anos 90, a principios dos 2000, aquí estaba a Asociación de Precarios Galicia, que foi unha das máis fortes no territorio español na loita para conseguir un estatuto dos bolseiros. Nese momento conseguirse unha pequena estabilización dos bolseiros. Para que vos fagades unha idea, eu naquel momento fun nai e nin siquiera puiden pedir unha baixa laboral, unha baixa por maternidade, porque naquel momento non estaba contemplado. Entón, imaginade o que supón para unha investigadora continuar estando facendo investigación de calidade, ao mesmo tempo ser nai e non poder pedir unha baixa, por exemplo, non? Entón, eso no seu día tivo moita forza e hoxe en día asociacións como Investigal e como outras están facendo esa labor. Entón, eu creo que é unha boa nova que os xestores que teñen que decidir que fan con eses cartos se reúnan coas persoas que temos un know-how arredor da problemática da investigación e da problemática da estabilización. Entón, bueno, creo que son pasos importantes os que se están dando neste momento en Galicia. Sí, Sin vale. dúbida. E todo grazas, hai que decir, en boa parte a isto que mencionas ti, Rebeca, o de Investigal. Esa loita, esa unión de colectivo de investigadores e investigadoras do país que pouco a pouco, pero facendo presión e visibilizando esas carencias que existen dentro da carreira investigadora, parece que se vai avanzando, porque ti decías o tema das baixas por maternidade e demais, iso tamén, cando tiveramos aquí a María de la Fuente, que nos estivo contando, e ao final, pois, conseguiuse unha cousa moi importante, como é a Lei Ángeles Alvariño. Exactamente. O traballo de Investigal, insisto, hai outras asociacións que tamén están traballando, pero o traballo de Investigal está tendo unha visibilidade moi importante. No paso, cando me cadrou a mí entre a modalidade A e a modalidade B, precisamente presionamos tamén para que non houbera ese desfase entre unha e outra, porque ten moitos problemas, o sea, non nos damos conta, por exemplo, se ti non tes un contrato de longa duración, non podes pedir un plan nacional, non? Entón, todo eso lastra o teu propio currículum, non? Entón, conseguiuse isto, o tema do Ángeles Alvariño, tamén estivemos detrás da presión do Estatuto do Persoal Investigador da Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, eu creo que están facendo un traballo importante que hai que recoñecer e de feito que foran creo que foi en decembro, non sei se foi en novembro ou en decembro, que tiveron tamén unha reunión no Senado ou no Parlamento, Sí, no tamén. Congreso dos Diputados, presentando tamén a problemática dos investigadores, agora co presidente da Xunta de Galicia. Bueno, ao fin e ao cabo, os políticos son os que deciden que facer cos cartos e que diñeiro invisten en investigación, polo tanto, bueno, hai que falar con eles, pero teñen que querer sentarse, claro. Claro. Sí, neste caso, polo menos, houbo xuntanza, ¿no? Que Sí. é o primeiro paso. Que hai que decir que tanto María de la Fuente como Elena Lendoiro, plana maior de Investigal, antes de reunirse con Feijóo, reunirse con Balea Vermella, que foron as pioneiras.
Bueno, tamén ten Pero moito de María Vermello. sí, porque a verdade é que decía antes que era un tema recurrente porque estamos moito detrás deste tema, de forma así un pouco tangencial, pero con moitas das persoas que falamos, porque eran punteiras nos seus eidos, saíu unha e outra vez a cuestión da precariedade. Entón, non porque o abordáramos directamente, que ao final tamén, senón porque é un problema e unha situación que se repite con moitas persoas que están no ámbito investigador. Entón, necesariamente saía a relucir. Ben, Sí. e se vos parece É pasamos xa que ao tema que nos hai ocupa, Rebeca. Perdón? sí, sí. Non, Sí, Sí, no, porque quería simplemente senón preguntar algo máis, imos perdón. quedar sen que tempo e eu vai se nos pasar o tempo. sí, pois E nada, o que decías ti, Rebeca, que poderíamos falar e seguramente acabemos volvendo a ter un monográfico que, por certo, Sí, falamos sobre investigación e precariedade con Adrián Cordido, que recomendamos, despois poñemos aí polo chat a xente que non o vira o directo, está grabado na nosa canle de YouTube, pero iso, poderíamos estar falando tempo e tempo aquí sobre a situación. Queríamos que nos deras unhas pinceladas sobre a túa situación e nada, a toda a xente que quere saber máis, por suposto, están aí no chat, volvémoslo poñer agora, nas redes de Rebeca e tamén as redes de Investigal, podes investigar. buscar toda a información por aí. Si, Iria, cando queiras, dalle, porque así xa metémonos Sí, xa en fariña un co pouco tema. por abordar xa o tema, no? Que é o informe do Consello da Cultura Galega que coordinas. Queríamos preguntarche, en primeiro lugar, que foi o que impulsa ao Consello da Cultura a facer este informe, que nos expliques un pouco como está constituída a comisión, cantas persoas a compoñen, en que temas vos centrastes. Ben, bueno, como sabedes, o Consello da Cultura Galega é un organismo estatutario que, pois, na súa formación inmediata ao Estatuto de Autonomía da Comunidade Autónoma de Galicia, prácticamente se conforma ao pouco tempo como organismo consultivo. É un organismo fundamentalmente de alta asesoría, ¿no? No que están representados, bueno, pues prácticamente todos os eidos da cultura, tamén do patrimonio que forma parte da mesma. Entón, nós somos, digamos que o principal asesor da Xunta e de outras institucións, pero non soamente. Non? Aínda que se ven é certo, en etapas anteriores prácticamente os informes, etcétera, que se facían eran a demanda destas institucións, o certo é que cada vez máis nos últimos anos están chegando solicitudes de informes de asesoramiento, de mediación, por parte de colectivos de moi diferente tipo, pero sobre todo colectivos de tipo civil, ¿no? Da sociedade civil. Pues asociacións, plataformas, fundacións, pero tamén incluso de administracións locais que consideraban que non encontraban, digamos, un interlocutor con quen falar de certas problemáticas, sobre todo de conflictos alrededor da cultura e do patrimonio, nas administracións públicas, non? Un pouco o que demandaban. A partir, bueno, basicamente o cometido do Consello entón é levar informes e propostas para precisamente a defensa e promoción dos valores da cultura galega, entre as cales se atopa o patrimonio cultural. Ben, cando eu empecé a coordinación da sección, que foi no ano 2016, xa viñamos dunha etapa na que Iago Seara estaba ao frente da sección, na que, como vos decía, esta demanda cada vez era maior e, sobre todo, a partir do 2020-21, a cantidade de solicitudes de informe que nos chegan da sociedade civil alrededor de conflitos patrimoniais é brutal. De feito, este ano 2021 abordamos moitos temas moi diversos e moi problemáticos e de calado, como é, por exemplo, o caso do tema da enerxía eólica e a súa afección ás paisaxes culturais en Galicia. Pero no último ano, entraron sobre todo dous solicitudes, unha delas era esta, por parte de asociacións culturais, por parte de colectivos, tamén de concellos, que empezaron a demandar que o Consello, bueno, pues, dera unha opinión, unha asesoría sobre ese impacto dos parques eólicos no patrimonio cultural e natural.
tamén no patrimonio natural. De feito, como sabedes, bueno, o Consello ten varias seccións, unha delas é a de patrimonio, pero tamén ten unha sección de ciencia, sociedade, tecnoloxía, etc. Ben, entón, nos o que decidimos foi que non deberíamos facer un informe de parte, non ten que ser ese o traballo do Consello, senón abordar a elaboración dun informe global que analizara a problemática de xeito global. E como é moi complexa, porque afecta a diferentes tipos de patrimonio, afecta a cuestións socioeconómicas, a cuestións incluso políticas, tamén sociais, de explotación do medio, etcétera, etcétera, decidimos que tiña que ser un informe moi interdisciplinar, un informe moi técnico que abordara bueno, pues todos os problemas que podían estar detrás deste ámbito, non? Entón decidimos, bueno, pues, contar con alguén do ámbito da jurisprudencia para analizar toda a parte legislativa e normativa que podía afectar tanto o territorio como os propios parques eólicos, a lei de enerxía eólica, por exemplo, tamén con xente que estamos moi vinculados ao patrimonio desde diferentes ámbitos disciplinares, pois a arqueoloxía no meu caso, arquitectura no caso de Teresa Nieto, xeografía no caso de Pérez Alberti, pero que prácticamente todos traballamos dende o ámbito do territorio e do ámbito das paisaxes culturais, non? Porque era un aspecto que afectaba moito. Entón, en total, fomos, bueno, tamén da economía, contamos con Xavier Simón, que ademais o director do Observatorio Eólico de Galicia, polo tanto, era unha persoa que tiña que estar, evidentemente. Entón, o que fixemos foi pues, abranguer todas aquelas disciplinas que nos parecía que debían terse en conta a hora de abordar todas as problemáticas que estaban detrás da enerxía eólica. E despois preguntábasme, Iria, que temas tratamos, no? O que decidimos foi centrarnos en, digamos, 3 grandes eixos. Por unha parte, analizar a situación eólica en Galicia dende a súa primeira implantación no ano 1995 ata a actualidade, ata o ano 2021, e intentar determinar cales foron as distintas etapas, non? Nese proceso de implantación. Observamos, por exemplo, que agora nos últimos anos, sobre todo a partir de 2017, que hai un cambio na legislación, na normativa, prodúcese un boom eólico, un boom de proliferación de solicitudes de parques eólicos e ademais de tamaño, non solamente dos eólicos, tamén da potencia enerxética. Despois intentamos tamén analizar o significado do crecemento actual, a que se debe a dinámica eólica actual, incluso tamén o conflito social, non? Que sí que é certo que fronte a ausencia dun conflicto na década dos 90, do século XX e inicios dos 2000, agora hai un conflito social, hai unha contestación porque cambian os modelos de parques, porque cambia incluso os lugares de implantación e hai unha afección moito máis incisiva na paisaxe e no territorio, non? Tamén intentamos analizar a cuestión eólica no contexto das políticas territoriais en Galicia. Bueno, pois como afecta a ordenación do territorio, as políticas da paisaxe. Galicia, nese sentido, é moi interesante porque unha das primeiras, sabedes que España ratifica o Convenio Europeo de Paisaxe no ano 2007. Ui, quedou separada Rebeca. Conxelados, creo, non? Sí, a ver, espera, ímola sacar para que... A ver se agora non sei, Rebeca... espera. Agora, é que te quedaches conxelada. Vale. Bueno, vivo no rural e teño problemas normalmente co wifi. Outra reivindicación importante a facer. Sí. E radio, wifi con móvil, que ao final acabo facendo sempre. Bueno, vos decía que tamén, o sea, están as políticas da paisaxe, que nese sentido en Galicia fomos bastante pioneiros na elaboración da lei, é do ano 2008, pero o desenvolvemento da lei
está tendo lugar nos últimos anos, pois as directrices da paisaxe, os catálogos da paisaxe, etc. Sin embargo, por exemplo, ata o ano 2016, que é cando a data da última Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, non é cando se crea unha figura de protección dos paisaxes culturais, que nese momento, que xusto coincide co momento de cambio, como vos digo, da aparición dese boom de parques eólicos, non? Tamén analizamos a vulnerabilidade do patrimonio cultural diante destes parques, non? Que era o aspecto que a nós máis nos interesaba dende o punto de vista da afección dos parques ou a paisaxe, pero tamén os elementos que conforman esa paisaxe, non? Pois desde as mámoas hasta espazos, xacementos arqueolóxicos de todo tipo, etc. E logo, outro tema importante para precisamente darlle peso, non, o informe era ver os valores do territorio que ten o territorio para Galicia, do punto de vista cultural, do punto de vista socioeconómico e incluso medioambiental, como lles afecta a implantación destes parques eólicos. E, bueno, unha vez feito todo isto, intentamos facer un análise bastante profundo e bastante técnico. O que fixemos foi, bueno, pues plantexar unha serie de conclusións de como veíamos que afectaba isto o noso territorio e de propostas constructivas, non? De o que creemos que habería que facer. Un pouco isto foi a nosa abordaxe. Mira, no informe falades un pouco sobre a necesidade ou unha das conclusións, digamos, do informe é a necesidade dunha moratoria por danos graves ou irreversibles na paisaxe e no patrimonio e acábase pois urxindo un pouco ao goberno galego a que se revise o que comentabas ti hai nada o plan sectorial de 1997, pode ser? Ou 96, non me acordo agora que data dixeches. 97, sí. 97. Sí. Pois, iso, cales son, entón, estes danos e por que se fai necesario revisar este plan sectorial? Sí, a ver, como tamén xa comentamos no seu momento e poñemos no informe, o goberno galego propuso unha moratoria a partir do 1 de decembro de 2020, do 1 de xaneiro de 2022, para os parques eólicos de nova solicitude, é dicir, as novas solicitudes de parques eólicos. Pero neste momento existen, pois, creo lembrar que eran 275 parques en proceso de tramitación, cos datos que nos tiñamos cando elaboramos este informe. É dicir, ademais do que xa temos, hai 275 solicitudes máis. Porque, de feito, os datos costouvos un pouco atopalos, non? O sea, ou tivestes que incidir moito na búsqueda. Sí, tivemos que facer un traballo de recopilación. Bueno, tamén é importante salientar que non é un tema que afecte soamente a Xunta de Galicia, sino tamén afecta ao Ministerio de Transición Enerxética, porque parte dos parques, os que teñen máis de 50 megavatios, non se tramitan aquí, tramítanse en Madrid. Polo tanto, isto non é un tema que afecte únicamente ao goberno autonómico, sino que tamén afecta ao goberno central, que debería facer un plan de regulación de todo o territorio. O sea, por que unhas comunidades teñen unha proliferación de parques eólicos e outras, sin embargo, non a teñen, non? Entón, todo iso hai que velo e hai que analizalo, non? Entón, estes 275 parques eólicos, por exemplo, suporían 7.200 megavatios, que é o dobre da potencia que neste momento temos en Galicia. Entón, a pregunta é, temos capacidade para soportar este impacto no territorio? Ben, o sea, para nós é importante salientar que todas as propostas que se trasladaron nas conclusións, así como todo o informe, insistir no que decíamos ao principio, non está en contra da implantación dunha enerxía renovable en Galicia, que creemos que hai que facer e creemos que hai que sentarse a pensar como facemos. Para nós o problema é como a implantación, o que se está facendo, que se ven facendo sobre todo nesta última etapa, está afectando directamente a moitos ámbitos da paisaxe galega.
Para nós sabedes que é moi importante o territorio, somos un país cunha parte de territorio moi rural, na que temos desde explotacións de enerxía eólica, neste caso, ou de enerxías de outro tipo. Temos tamén explotacións forestais, temos todo o que ten que ver coa agroeconomía, coas economías verdes, etcétera, etcétera, e isto evidentemente está afectando ao territorio. Entón, o que temos que ver é como compatibilizar ambas as dúas cousas. Por un lado, como podemos obter enerxía renovable sin que eso suponga unha transformación salvase do que é o noso territorio. Eu sempre repito o mesmo, se nós vamos polos montes de Viveiro a través de Guitiriz e baixamos cara a Viveiro, esas serras es que son todo parques eólicos e cando non hai parques eólicos temos unha explotación forestal de monocultivo, co cal estamos transformando de forma brutal a nosa paisaxe. Polo tanto, para nós, era importante concluímos moitas cousas, non? Pero creo que pusemos ata 10 posibilidades que plantexábamos o goberno ou as administracións encargadas de desenvolver o Plan Estratégico Eólico de Galicia. Para nós é moi importante revisar ese plan do ano 1997 a partir dunha evaluación ambiental estratégica como nos pide Europa, que non se fixo, é dicir, no momento en que nos adherimos ao Consello de Europa e nese Consello de Europa se están facendo unhas directivas, unhas directrices, entre elas está, pois deberíamos revisar ese plan estratégico que era no 97 dentro dunha evaluación ambiental estratégica que non está feita. Eso por unha parte. Por outra parte, estamos legislando, estamos desenvolvendo as nosas leis que afectan ao territorio, como a Lei de Paisaxe, e, sin embargo, non temos en conta as directrices da paisaxe respecto dos obxectivos da calidade paisaxística. Entón, o que nos pedimos é, coas ferramentas que xa temos, vamos a facer cumplir, por unha parte, a normativa e, por outra parte, todo o que é o respeto ao territorio, non? Entón, para nós era moi importante solicitar unha moratoria da autorización que xa existe dos parques, non solamente dos que van a entrar de nova solicitude a partir do 2022, senón de todo o que xa existe, por parte do goberno autonómico e por parte do goberno central. O sea, isto afecta non solamente ao noso territorio, non? Ben, hai unha pregunta por aí polo chat. Antes que nada, agradecer a Raiz, a Pablo Rodríguez Vila e a toda a xente que nos está vendo. Benvidos. Se alguén ainda non nos coñecía, pois xa sabedes, suscribídevos, dadenos Prime se tedes Prime, todas esas cousiñas, vale? A mí é que isto de facer de youtuber parece regular, pero creo que capta ese mensaxe, non? Non podemos decir aquí dalle a campaíña, pero eso, que nos sigades. Que é moito máis que Pablo. Decirlles que estamos falando con Rebeca Blanco Rotea, que é a coordinadora do informe que fixo o mes pasado, que presentou, o mes pasado o Consello da Cultura Galega sobre enerxía eólica e paisaxes culturais na Galiza. Entón, estamos un pouco debullando ese informe con ela. Nada, continúa xa, Iria, cando queiras. Antes de seguir co que nos tiñamos en mente, co que teníamos preparado, hai por aquí unha pregunta de Gonzalo, de Gonzo, que pregunta, neste informe do Consello da Cultura, así como noutros, inclúen métodos comparativos con outros países? Como funciona e inclúen colaboracións internacionais? Ben, non. O sea, sí que hai moitos traballos os que facemos unha comparativa con outros países, pero neste caso o que nos facemos é comparar a nosa normativa. Nos temos que pensar que, como decía antes, temos unha normativa autonómica que ademais debe responder a unha normativa estatal, que ademais debe responder a unha normativa europea, porque formamos parte do Consello de Europa, non? Entón, o que sí que facemos é ter en conta esa normativa europea que regula, como Estado membro que somos, todos aqueles aspectos que teñen que ver, neste caso, co Plan Sectorial Eólico de Galicia. A nos interesaba moito analizar neste informe
o caso galego, non? Si que comparamos, por exemplo, fixemos unha análise moi superficial de que se está facendo noutros países, por exemplo, coa reciclase, un tema moi importante tamén dos parques eólicos é os muiños teñen unha vida, os muiños deterióranse. Que pasa unha vez que temos que desmontar un muiño, ¿no? Que está feito de ferro, bueno, pois cunha serie de materiais que non son biodegradables. É un tema, unha problemática que non se abordou, por exemplo, na fase de finais dos anos 90, pero que agora hai países nos que xa se están deseñando muiños de madeira, precisamente para solventar esta problemática. Sí que revisamos eso, pero nos centrámonos sobre todo no caso galego. Entre outras cousas, porque para facer este informe apenas tivemos uns meses, para nós era moi importante precisamente para solventar ou intentar poñer un pouco de luz a ese conflito social que había alrededor dos parques eólicos, intentar sacar o informe canto antes. Eu creo que o informe pode ter máis percorrido, é dicir, pode ampliarse en certos aspectos, un deles a comparativa con outros órganos, pero creo que eso ten que ser xa cometido de organismos que se dedican especificamente a este ámbito. Por exemplo, o Observatorio Eólico de Galicia, que ten un cometido deste tipo. Nos, neste caso, fixemos un informe que intentara analizar de forma global como estaba afectando a cuestión eólica ao caso galego, porque a nós o que nos chegaban eran demandas de colectivos sociais e de concellos e de fundacións onde teñen unha problemática real e me están implantando isto na serra que teño aquí que está afectando a estas explotacións tradicionais, como podemos solventar iso? Entón, a nós nos interesaba analizar polo menos esta fase o ámbito concreto de Galicia. Mira, hai por aquí outra pregunta que eu creo que está en parte relacionada coa seguinte pregunta que tiñamos nos preparada. Entón, vouche facer as dúas xuntas, vale? Vale. Aquí Raúl, o Envido, pregunta se este impacto paisaxístico falase dun impacto puramente estético, non? A nosa seguinte pregunta tamén era que no informe se fala sobre a protección da necesidade de protección dos valores naturais e dos espazos que aínda non foron incorporados á rede Natura. Considera necesario ampliar esta rede para tamén caracterizar as paisaxes cunha definición a unha maior escala e detalle. Entón, queríamos que nos explicaras un pouquiño que significa isto. Creo que a pregunta de Raúl se cadra estaría tamén un pouco incluída nesta cuestión. Ben, a pregunta de Raúl pareceme moi interesante, porque tamén é un tema que abordamos moito, e de feito a miña compañeira Teresa Nieto, que é unha das persoas que participou na elaboración deste informe, é un tema que lle preocupa moito e a nós tamén, porque un dos problemas que temos precisamente coa paisaxe cultural é que parte do tratamento que se fai na legislación que se está desenvolvendo en Galicia e tamén no territorio español está moi relacionado cunha cuestión estética. E a paisaxe non é só unha cuestión estética. É dicir, nós podemos ter pode non gustarnos ver unha serra chea de muiños, non? E iso afecta a nivel, digamos, visual, non? Impacta visualmente. Pero a construcción deses muiños conleva outras problemáticas que van máis aló do estético, non? Dende a construcción de todas as infraestructuras que están asociadas á enerxía eólica, cando ti implantas un parque, para cada muiño tes que facer unha zanxa, tes que colocar unhas zapatas, tes que levar ese muiño. Imaginade que os muiños de antes pois medían entre 60 e 80 metros de fuste, os da nova xeración teñen un fuste de 200 metros. Estamos falando de máis do doble, polo tanto, amplías zapatas, etcétera, etcétera. Pero, ademais, temos que facer viais que levan ata ali e despois poñer liñas de alta tensión coas que extraer esa enerxía. Entón, o impacto non solamente é un impacto estético, sino que impacta directamente nos territorios. Entón, por que? E aí enlazo coa cuestión da rede Natura, non?
A rede Natura é un elemento tamén de protección, igual que temos figuras de protección co patrimonio, pois, como poden ser os bens de intereses culturais ou os ben catalogados, a rede Natura é unha maneira de proteger espazos naturais que consideramos que deberían ser reservas pola súa biodiversidade, pola importancia dentro do territorio, etc. etc. Entón, nós temos unha rede Natura moi inferior ao que teñen outros territorios do ámbito español, cando precisamente unha das cousas que sempre se din é que o interesante de Galicia é a súa paisaxe, non sei que, pero concíbese esa paisaxe nesa lectura dende un punto de vista estético, non? Entón, cando nos impactamos con este tipo de parques, non solamente estamos impactando nun patrimonio cultural, sino que estamos impactando nun patrimonio cultural. A paisaxe é un constructo, é a suma das accións do home sobre o territorio ao longo do tempo. Entón, temos desde accións do pasado que poden vir desde a prehistoria ata as actividades que os grupos humanos actuais realizan sobre ese territorio. Se non cuidamos esa paisaxe, o que estamos facendo non solamente destruir patrimonio cultural, sino que tamén estamos destruindo biodiversidade. Se só facemos plantacións de monocultivo, estamos nos cargando a biodiversidade galega. Entón, é un tema moito máis, que va moito máis aló do estético. O estético é importante, nos pode afectar, a mí non me fai gracia sair a Ventá e ver na serra de frente pues, todo un parque eólico, pero ata certo punto, perdón, nos cansa aí ladrando, ata certo punto podo aguantalo, non? Pero o que unha das cousas que salientamos no informe é que dentro do ano 2011 non se ampliou a rede Natura. Entón, é necesario continuar co traballo de ampliación e é necesario, sobre todo se utilizamos as paisaxes como elementos de caracterización do territorio, dentro do punto de vista cultural, o que necesitamos é caracterizalos. Non solamente decir temos un tipo de paisaxe atlántico ou temos un tipo de paisaxe... Non, sino que temos que caracterizalos desde o punto de vista cultural e medioambiental. Por que debemos facer isto? Porque precisamente Galicia se caracteriza pola súa complexidade e pola súa biodiversidade. Temos moitísimas paisaxes distintas, temos un territorio que ten desde costa ata interior e no que ademais culturalmente temos, digamos, localizadas moitas tipos de culturas distintas, dende a prehistoria ata a actualidade. Por lo tanto, se queremos protexer, o primeiro que debemos facer é identificar esas paisaxes, definilas desde o punto de vista cultural e a partir de aí decidir que vamos a protexer, non? Que é unha das cuestións que temos que solventar co tema dos eólicos. Me decía por aí Lovelace que o do estético tamén é algo relativo, que os eólicos poderían serlo tamén e que é unha cuestión Non sei se perdín a simplemente... conexión ou... Sí. Escoitasnos, Rebeca? Non? Sí, agora sí. Ah, Vou a irradiarme wifi co móvil porque es que si no me desconecto constantemente. Nada, non te preocupes. Vale. Escoitasnos agora? Sí, sí. Sí, vale, pois mira, vouche ler o comentario que facía Lovelace que decía que o do tema do estético que tamén é algo relativo, que os eólicos poderían serlo tamén e que é unha cuestión simplemente cultural que pode cambiar co tempo. É dicir, que nos podemos adaptar ou que podemos asumir a estética dos eólicos. E penso que é algo que xa se facía. Outra cousa é o que... dá un pouco a coñecer este informe que o que comentábamos ao principio sobre a moratoria deses 275 parques, creo que decías ti antes, Rebeca, ademais dos, teño por aquí os datos, un momento, son 275 parques que se sumarían a 176 que xa existen. É dicir, eses 176 que xa existen como que xa os temos asumidos.
Perdoade que vos perdín porque perdín a conexión, finalmente xa estou. Vale. Decíades que Lois comentou a cuestión estética, non? Sí, decía que algo relativo é que os eólicos que poderían ser que poderían ser tamén, pois eso, unha cuestión cultural que co tempo que nos que aceptemos esa estética dos eólicos. Eu estaba dicindo que quizáis cos parques cos que xa se foron instalando dende os 90 para aquí, que xa os fomos asumindo, é dicir, que é unha cuestión estética que fomos asumindo, porque ao final é un ben superior. Outra cousa é como se estean instalando, que é o que pon de relevo este informe, e o impacto que vayan ter. Pero Claro. a cuestión estética é algo que xa asumimos porque polo ben da enerxía e da transición que hai que facer, transición enerxética que hai que facer. E con isto enlazo coa seguinte pregunta que tiñamos, que é como é posible combinar a potenciación de enerxías renovables, como é a enerxía eólica, algo que é imprescindible neste momento histórico de transición enerxética, transición ecolóxica, coa protección, ao mesmo tempo, das paisaxes culturais e do patrimonio. Como se poden combinar estas dúas accións? Sí, a ver, efectivamente eu concordo con esa análise, non? De como as cuestións estéticas poden cambiar. De feito, unha das cousas que cambia ao longo do tempo e os que estudamos tamén historia da arte, vemos como a estética é un componente que se modifica, non? Efectivamente, co tempo. Pero por eso incidía que non solamente é unha visión paisaxística do punto de vista Claro. estético, sino que implica un impacto no territorio que vai supoñer unha transformación, por exemplo, de modos de vida socioeconómicos actuais. Entón, eso temos que telo en conta, non? A pregunta que ti me formulabas, eu cambiaría esa pregunta. É dicir, eu non preguntaría é posible combinar a potenciación de enerxías renovables, etcétera, etcétera, sino o que faría sería preguntar que temos que facer para que eso sexa posible, non? Que eso é un pouco o que pretende este informe. O informe o que pretendía era poñer sobre a mesa despois dun análise máis ou menos pormenorizada da documentación da que tiñamos a nosa disposición, vale, esta realidade está aquí, temos un problema enerxético moi importante, temos que tender a buscar enerxías renovables, unha delas é a enerxía eólica, pero non podemos facer, por exemplo, que todo o impacto solamente suceda en determinadas zonas do territorio. Estou pensando, se estamos facendo un plan de enerxía renovable a nivel estatal, unha das cousas que tenemos que regular é o reparto dese custe a nivel do territorio, por exemplo, non? E outras das cousas que temos que facer é, vale, temos un plan sectorial, que é un plan sectorial do ano 1997, que é anterior a toda a regulación que se está facendo en Galicia, pois coa lei de paisaxe, coa lei de ordenamento do territorio, coa nova lei de patrimonio cultural que inclúe a paisaxe cultural como un elemento de ben de interés cultural. Por lo tanto, todo eso temos que analizalo, repensalo a partir dunha avaliación ambiental estratégica, non? Si nós vamos a implantar, vou poñer por caso, vamos a implantar un parque eólico pois en unha zona donde teño unhas especies únicas de fauna e flora, pois ese parque eólico aí. E teño que buscar outro espazo. Por iso decía que era moi importante que fixéramos unha análise moi detallada do territorio galego, que establezcamos os valores que queremos conservar como sociedade, que decidamos donde non podemos implantar ese tipo de... Entón, para mí hai un tema que é moi importante a hora de como temos que facer que isto sexa posible, como para calquera outra cousa. Formamos parte do Consello de Europa. Unha das cousas que nos están pedindo dende o ano 2014 é a gobernanza participativa. Isto é parte da gobernanza.
temos que facelo xuntando a todos os asentes que estean afectados pola implantación dun parque eólico ou dun modelo enerxético novo. Non solamente afecta a clase política que ten que decidir que fai cos orzamentos que ten, non solamente afecta as administracións locais, senón que tamén afecta a xente que vive no territorio, que ten que poder decir eu quero conservar este modo de explotación de vida tradicional e non quero implantar un parque eólico ou ter ferramentas para tomar esa decisión. E iso implica que temos que actuar de xeito democrático, é dicir, facendo informes deste tipo que salienten a problemática que teñen eses parques ao mesmo tempo que digan a bondade que ten a súa parte tamén, a legislación que temos detrás, como hai que cumplirla e a partir de aí tomar decisións de forma conxunta. Eso implica gobernanza participativa. Implica que nos sentemos a falar. Completamente. Un pouco abundando no tema da estética, di por aquí outra vez Gonzalo que serve de exemplo a Torre Eiffel. Entendo que de cousa que no seu momento parecía antiestética e horrible, non? E que agora se convertiu nun símbolo, non? De exemplo de como cambian as valoracións estéticas, non? Sobre o que nos parece estético ou antiestético. Un pouco para rematar, aínda que creo que xa en parte a contestaches, para pechar, gustaríanos saber que opinas ti que podería facer a Xunta ou que debería facer a Xunta que non estea facendo aínda, non? Varias das cuestións xa saíron, non? Como, por exemplo, o tema de ampliar a rede Natura. E Sí. antes de contestar, A ver, Rebeca, apuntando tamén o que di Iria, había por aí un comentario Perdón, de sí. Gonzo tamén. No, simplemente para que diga sí ou non, que non o sabíamos, que era que se participaches ou estiveches nalgún programa da Radio Televisión Pública Galega falando sobre este informe. Non. Nos Nada. vamos a onde nos convidan. Claro. De momento non chegou esa chamada. No. Convidarnos de varios medios de comunicación, sobre todo de radio, falamos en Radio Voz, bueno, en algunhas radios galegas e tamén estatais, na cadena SER, por exemplo, tamén en varios xornais, pero non nos chamaron da TVG, aínda non. Vaya. Pero bueno, Outra vez estamos Balea Vermella en dando Balea premio. Vermella. Aínda. Dixe aí. Bueno. A ver se despois disto pois o ente público se dá por aludido. A ver. Ben, pois respondendo, eu volvo ao que decía ao principio, non? Este non é un problema solamente da Xunta de Galicia, tamén está detrás o Ministerio de Transición Ecolóxica e de Reto Demográfico, de reto demográfico, que é porque son eles os que están xestionando, por exemplo, os que teñen que aprobar os parques que teñen unha potencia instalada superior aos 50 megavatios eléctricos. Entón, é un problema non solamente do goberno galego, sino tamén do goberno estatal. Dende o meu punto de vista, xa o comentaba, por unha parte hai que facer unha moratoria que se amplíe os parques que están neste momento en proceso de tramitación, hai que facer unha avaliación estratégica do plan eólico sectorial de Galicia, hai que revisalo a partir das novas normativas, temos uns catálogos da paisaxe, temos unhas directrices da paisaxe, temos unha lei de patrimonio que protexe as paisaxes culturais, e non temos que olvidar o que decía antes, non? A paisaxe, a nosa paisaxe, bueno, calquera, non? Pero a paisaxe galega é o resultado de procesos de cambio que se suceden ao longo do tempo, non? Pero hai algo que salientaba Augusto Pérez Alberti, que é un dos redactores do informe, estamos superando a capacidade de carga que ten o territorio coa cantidad de cousas que lle estamos facendo. Non vou a entrar na polémica das macrogranxas, porque hai bastante por aí en medio, pero si sumamos, por exemplo, dende, sobre todo, a
década de 1900 en Galiza. Temos todo o impacto producido polos encoros, que supuso un impacto moi grande no territorio, na poboación, no poboamento, etc. Temos todos os problemas relacionados coa xestión da auga. Agora temos todo o que se está facendo a partir da implantación de enerxía eólica, a problemática dos monocultivos que están acabando coa diversidade galega. Entonces, creo que hai que sentarse a repensar que xestión estamos facendo do territorio e a facer unha boa ordenación do territorio. Entón, eu creo que hai momentos nos que eu entendo que estamos nunha modernidade líquida onde todo cambia cada día e que vamos un pouco, non? E a COVID creo que é un bo exemplo, non? Precisamente disto, de como temos que facer as políticas un pouco en función do que ven. Pero hai momentos nos que hai que parar. E neste momento os cambios medioambientais, os cambios climáticos están dicindo temos que parar. E temos que repensar que xestión queremos facer do noso territorio, sobre todo se queremos manter aquelo do que vivimos, que é da nosa paisaxe, do noso territorio. Entón, bueno, eu volvo a convidalos temos un informe, somos un equipo, non solamente nós, sino na sección de patrimonio temos máis profesionais de diferentes ámbitos do patrimonio que se senten con nós e falamos de todo isto. Por exemplo, Porque que resposta houbo? Tivestes algunha resposta, iba a decir institucional xa é, porque o Consello da Cultura Galega xa é unha institución, pero por parte da Xunta ou algunha consellería, alguén que se puxera en contacto co Consello ou con Bosco, cos membros da comisión para ter interese por isto ou... Non, de momento non houbo ninguén que se puxera en contacto con Bosco para isto, nada. Non tivestes ningún tipo de contacto. Non, fixemos, isto está, digamos, forma parte de unha política que levamos facendo no Consello. Este mesmo ano, no mes de xullo, presentamos tamén a Guía do Foro de Patrimonio, no que estivemos 35 profesionais traballando arredor da xestión do patrimonio cultural en Galicia. Entón, levamos tempo facendo unha política proactiva, non tanto reactiva. Antes actuábamos máis de maneira reactiva, é dicir, a demanda, un pouco en función do que nos piden, nos facemos un informe, etcétera, pero estamos intentando actuar de forma proactiva, porque esa ten que ser unha das funcións do Consello da Cultura Galega. O Consello da Cultura Galega ten que velar polos valores da cultura en Galicia. E isto é parte da nosa cultura. Por lo tanto, nós estamos intentando facer traballos deste tipo que, que doten de ferramentas a quen ten que tomar decisións arredor da cultura, no noso caso do patrimonio, para facer as cousas tendo en conta o que o ecosistema cultural de Galicia cree que debe facerse. Entón, está aí. Non tivemos resposta co foro, sí que houve resposta política, outros partidos se puseron en contacto con nós, levouse ao Parlamento, etcétera. Non tivemos resposta, pero nós estamos aquí que o que temos que facer para esperar calquera chegada e contestaremos e falaremos e traballaremos polo país. Está claro, ten que crearse un pouco esa conversa de país entre diferentes actores que penso que é o que plasma un pouco o informe, non? A necesidade de conversar, a necesidade de plantear alternativas e planificar o futuro. Sí. Moi ben, pois, se vos parece, damos xa por rematado aquí a conversa. Non sei, Iria, se queres engadir algo máis sobre o tema, senón pechamos. Nada, agradecerlle a Rebeca a participación e a disponibilidade que, ademais, a min
polo menos que non teño tampouco unha formación específica neste tema, creo que se eu entendín, pode entendelo calquera. Creo que foi unha información, pois eso, moi completa, e un pouco que decíamos ao principio, non? Fuxindo de brancos e negros e de dicotomías que ás veces non aclaran moito, non? Así que, nada, reiterar as nosas gracias e os parabéns pola claridade de explicación. Ui, foise, mira, xusto agora íbamos despedir a Rebeca, fóiselle a imaxe, esperamos a ver se volve. Acaba de chegar nada, despois en YouTube. Bueno, esperamos un segundo a ver se volve Rebeca, creo que marchou. Bueno, Creo que marchou. pois entón, é que estaba tendo problemas O wifi. co wifi, entón, pois nada, pois despedimos a Rebeca xa. Se volve entrar mentres estamos contando as últimas cousas. Sí, pois mira, Mira, aí está. creo que vai volver, espera. Xa despedímola ben, entón. Hola, Rebeca, escoitasnos? No, creo que non. Bueno, decía por aí Darío tamén que é superinteresante, que estaba a cociñar a cea e que non podía escribir. Bueno, pois agardamos que che molara. Si se che pareceu interesante, pois está ben. Hai un pouco de patrimonio e natureza mentres estás facendo a cea. Pois é un bo plan. Vale. Non sei, Rebeca, se nos escoitas agora? Non? Non vos escoito. Nada. Bueno, pois nada, pois entón despedimos entón a Rebeca. Grazas. Moitísimas grazas e boa noite.